O Concello de Ribeira agarda iniciar nun par de meses as obras da primeira fase da variante, que suporán unha importante mellora na fluidez do tráfico. A conexión entre a parte sur e a norte do municipio evitará que os vehículos teñan que atravesar o casco urbano, desconxestionando así o tráfico nalgúns puntos conflitivos como a Rúa Lepanto. Se licitou un tramo de 800.000 euros, que é un tramo que vai a unir o que é a estrada que vai entre Ribeira e Aguiño pola Mamua co que é a estrada do Matadoiro, co cual se comunica, digamos, Ribeira Norte con Ribeira Sur, no cual se presentaron 7 empresas, creo que todas elas de solvencia, como para que estemos pensando que esa obra se poda comenzar nun par de meses e que durante o primeiro trimestre do ano que ven poderá estar rematada. É unha obra, eu creo, importante para esa conexión que se pretende de que o tráfico da zona sur de Ribeira non teña que atravesar todo o casco urbano. Trátase da primeira fase dun proxecto moito máis ambicioso que suporá un investimento total de 10 millóns de euros e que podería saír a licitación tamén no primeiro trimestre deste ano. Que tamén espero que se liciten este primer trimestre do ano, que podría rematarse tamén no principio do ano 25, pero que realmente con tramo alrededor de 1 kilómetro, non chega a 1,5 km, creo que vai a solucionar os problemas das entradas e salidas en Ribeira.